E por que non? Con Carlos Tresandí. Dame aí, xa que ven David, sí. Imos facer o que facemos habitualmente. Ah, moi ben. Xa viste, xa viches como sí, vai, sí, non? Sí, sí. Bueno, a mecánica está máis ou menos. Imos alo. Imos ver que... Pregunta a Lazán, moi bo cabalo. Mira, por exemplo, esta. Bonita de... caligrafía. É de Diego. Moi ben, Diego. Donde estás? Para poder mirarte... Diego, onde estás? Un aplauso para Diego. Ajá. Que... A ver se te portaches. Que se significa que isto non é habitual, porque a xente escribe, pero dende aí... É que non sabías que non había que poñer o nome, non, Diego? Podía ser anónimo. De que cor é un camaleón mirándose o espello? Depende do fondo da parede onde se está reflectindo o espello. No, aparte, viu lle ben porque... Mini punto para el equipo de los chicos. Papurri, papurri. Di Corbacho que lle devolvas a americana. É miña, non é de Corbacho. Ademais, para que quere unha americana un xogador de baloncesto? Lando fino, moi ben. Outra. A máis, vale, vale. O sea, non far nin ti as preguntas, isto é maravilloso. Eu quero un programa destos. Non. É todo para a saca. Impresionante. Onde se atopa o punto... P. E. Cale. Iván Chuliño. Iván Chuliño, por que queres saberlo? Porque non atopa onde aparcar. Punto P son unhas P azules, tamén chamados parkings. Atopanse nos centros das cidades, normalmente, e van sendo caros. Ese, vale xe un punto P ou non te vale?